O noso próximo ponente chamase Xoán Canas e defínese moi rapidamente. Plusmarquista de natación atlántica contracorrente. Un forte aplauso. Hola, boas noites, benvidos, gracias por estar aquí. Vos impulso nos fará seres eléctricos. Sempre quise dicir esta frase no escenario de un teatro, como podedes imaginar, un non ten demasiadas oportunidades para él. Gustaríame agradecer que o Pechacucha Night invitase a nosa empresa a estar aquí presente esta noite. Espero que non se arrepientan delo. Moi ben, pois máis, cando queras, Carlota, por favor, comenzamos. A nosa empresa chamase Atlantic Galician Spirits e somos unha empresa dedicada á produción e comercialización de produtos destilados en Galicia. Temos 4 marcas, que son Nordes Gin, un destilado vínico, Nordes Vodka, un vodka feito a base de pataca galega, e logo facemos Nordes Ira, un vermú blanco a base de albariño e un tinto a base da variedade autóctona mencía. Os nosos orixes non se remontan tan atrás como os da fotografía, máis ben empezan como os daquel chiste de encontranse un galego, un alemán e un inglés, no noso caso, un bodeguero, un destilador, máis eu, como ben dixo un colega, nadador a contracorrente. Como xa sabedes todos tamén, peza clave que empresa que se precie nos nosos días. Ben, 3 mentes inquedas que buscaban poder plasmar nun papel as ideas, as inquedanzas, as postas en común de ideas que nos viñan vindo a cabeza. Entón, encontramos no pulpo un animal socializador por excelencia de Galicia. A nosa empresa comeza, isto completamente en serio, ao redor dun plato de pulpo, unha tarde na Ribeira Sacra. Como dicíamos antes cos lápices, poñemos en común unhas ideas, vemos que hai fontes de entendimento e empezamos a traballar. De todo se coñecido o potencial que hai en Galicia de tradición, en elaboración de viño, en elaboración tamén de destilados, non? Pero, se ben é certo, esta tradición de destilado remóntase máis ben ao que coñecemos, todos veches unha imaxe como esta, do licor café, que non ten unha tía, unha avoa, que fai un fantástico licor café na casa, ou polo menos eso lle decimos cando non lo dá a probar. Ben, entón, a nosa idea era pasar deste punto de destilados tradicionales a algo que estivera nos nosos días en valor, que estivera, por así dicilo, de moda. Quen de vos non tomou un gin tonic no que vai de mes? Ben, casi seguro que a gran maioría sí. Pois isto do que se trataba, dar un salto, tratar de convertir un orujo nun gin tonic, nunha ginebra neste caso. Acto complicado, hasta o punto que non fomos capaces. Entón, finalmente, despois de 6 meses de probas, decidimos explorar outra vía, que foi destilar directamente viño albariño. Non hai demasiada tradición en Galicia nin en España de destilar viño, pero sí noutros países como de centro de Europa, como Francia ou Alemania. Ben, botamos unha mirada nos datos Nielsen que dicían que o consumo de moda era a ginebra, non? Entón, bueno, o que decidimos foi, planteamos 3 parámetros, que eran, o noso produto tiña que ser elegante, tiña que ser fresco e tiña que ser atlántico. Esa era a idea primixenia con que empezamos a traballar, a interconexión entre o mar e a terra e o carácter atlántico e a riqueza que podíamos encontrar. Empezamos a búsqueda en Galicia de elementos propios do seu entorno, elementos seleccionados, sempre tratando de buscar un produto diferenciador nos mercados. Deste modo, aromatizamos a nosa xinebra con 14 botánicos que encontramos nos diferentes puntos de Galicia, incluindo unha alga mariña que se chama salicornia. De acordo, cando entón tivemos o produto feito, fixemos diversas encostas, algunhas entre os nosos amigos, outras de un pouco máis de rigor profesional, e todos nos dixeron que non, que isto non iba a funcionar no mercado, que isto era unha locura, que non podíamos seguir por este camiño. Entón, decidimos poner en marcha o que tanto os meus socios como a min habíamos recollido da tradición das nosas avoas, o esforzo. Algo, por outra parte, tan típico tamén de Galicia, non? Esta sintonía que mamamos na casa
do sacrificio, tantas veces repetido por nosas aboas. Por fin, 40 anos despois, podíamos poñelo en marcha. Ben, elaboramos un produto tal e como nos gustaba a nós, tal e como comprendíamos que tiña que ser e como queríamos compartilo, dun modo tremendamente auténtico e artesano. Creamos entón unha ginebra que, como dicía ao principio, ten como principales características o ser un destilado vínico, neste caso un destilado de uva albariña. Isto faina absolutamente diferente ás aproximadamente 500 marcas que existen no mercado. Creemos que unha parte do éxito reside precisamente nesta diferenciación, neste carácter atlántico que lle imprimen estas características locais. Creamos unha historia realmente que existía, simplemente tivemos que plasmala, e creamos tamén os hábitos de consumo, de modo que recomendamos consumila en compañía dos vos amigos e, a ser posible, observando cousas pequenas, miúdas, como, por exemplo, o voo dunha xoaniña. Ben, decidimos sair ao mercado, decidimos sair a faenar, igual que faxeron nosos antepasados, conlevaba certos riscos, fomos quen de tratar de asumilos e defendimos o noso produto alá onde fomos, tratando tamén de non ter demasiada presión financiera, no sentido de que procuramos vender o produto solamente a aquelas persoas, aqueles negocios dos que estiveramos seguros iban a entender a nosa filosofía e compartila, por suposto. Obviamente, como en todas as aventuras, hai riscos, hai temporais, e bueno, vamos capeándonos. De repente a xente empezou a coñecer o noso produto, empezoulle a gustar, e o que é máis importante, empezouse a identificar con ele. Ata o punto que hoxe en día, se entras en Google e buscas Nordés, palabra xenérica, indica un viento tal e cual, isto é o que aparece. Impresionante. Sorpréndenos incluso a nós mesmos, non? Ben, para isto, creemos que solamente hai un ingrediente secreto que o fai posible. Este ingrediente secreto non é outra cousa que o que vos non só os consumidores, non só como consumidores, sino tamén como embaixadores da nosa marca, empatizadores do noso produto. Así que, sinceramente, e de todo corazón, moitísimas gracias. Para cerrar, solamente decirvos que a liña do horizonte marca cada un a súa. Nosotros vivimos un soño, salir ás rúas e buscar lobos. Moitas gracias.